Fran Pérez lidera o Cambio Socialista en Noia. O candidato para as municipais do 28 de maio foi presentado onte acompañado polos membros do partido. O PSOE de Noia aposta por Fran Pérez para recuperar a alcaldía nas municipais do 28 de maio. No acto no que se deron a coñecer os integrantes da lista, o candidato expresou o seu desexo polo cambio. Fanse inversións en paseos marítimos en todos os sitios. Fanse estradas, pontes, paseos faise de todo. Hasta cando vamos a renunciar en Noia a non facer nada. É por iso que o candidato Noyes destacou algúns dos puntos do seu programa electoral, como reforzar a conciliación tanto para os máis pequenos como para a poboación de maior idade co servizo de atención domiciliaria, así como atender as necesidades actuais. Vamos implantar criterios de xestión administrativa, planificación, control e evaluación que nos van a permitir acabar os recursos necesarios para atender necesidades que ahora están totalmente abandonadas. Sabedes como está o paseo marítimo, sabedes como están as parroquias, sabedes como están os jardins, sabedes como está o cimiterio municipal, mismo este edificio estos días eu tuve a posibilidad de comprobar personalmente o deterioro de certas instalacións. Fran Pérez estivo onte pola alcaldesa da Coruña, Inés Rey, o rexedor de Ames, Blas García, o responsable dos socialistas na provincia, Bernardo Fernández, e o secretario general do partido, que en ensalzou o seu traballo centrado na vila. Eh, Fran ten unha enorme forza personal, un enorme coñecemento, o seu equipo, ademais, ten unha capacidade de, forma, de for, unha formación máis que acreditada, para inyectarlle esa ilusión, esa nova marcha que necesita Noia para recuperar liderazgo a nivel comarcal, para recuperar liderazgo, ademais, a nivel galego e, ademais, ter a capacidade de acompañar todo o talento que agroma na sociedade noiesa dende hai décadas e que ten a condena de ter que marcharse desta vila dende hai décadas.